Hai 34 anos que en Cervantes non se vía un ambiente gandeiro como este. Eu teño 63 anos, pero feiras aquí nunca acordo, na máis que esta. Os responsables de recuperar esta estampa, os da Asociación Territorio Verde, que manifestaron a súa ledicia tras a gran resposta dos gandeiros. Síntome emocionado, porque isto, cando empezamos, nos contábamos que a xente nos iba a apoiar porque a xente nos dixo que era unha boa idea, que lle gustaba, pero non contábamos con isto, que hoxe temos aquí sobre 140 cabezas de ganado. Había gañas de feira. Sí, había gana e aparte, pois, como é unha iniciativa que nos gusta, todos intentamos colaborar o máximo posible. Con este mercado, para ser a primeira, ninguna. E moitos foron os que quixeron revivir en familia e con amigos neste campo de San Román, unha tradición que deixou de celebrarse no ano 1985. Pero a xente está cumplindo, estáse volcando con nós, porque nós queremos fomentar unha feira para vender o ganado. A parte da exposición, para que se venda o ganado, para que se dé a conocer a carne que temos aquí e a calidad que hai aquí, claro. E demostrar que a vida no rural aínda ten tirón. Foi unha extraordinaria iniciativa de Territorio Verde, porque o que temos que facer é poñer en valor aos gandeiros, porque o gandeiro sempre parece que é o último oficio que hai no Lamón, e iso non é, hai que darlles iniciativa, e é que vivan con orgullo, porque se é gandeiro, que estea con orgullo, porque están facendo unha gran labor. Se non hai gandeiro, non confirmo en Cervantes, nin unha montaña sin gandeiro. Nos os veciños o que teñen é que ter mellor calidad de vida, e aunque vivan na montaña, que nos parece que non hai vida, si hai moita vida, e hai que felicitar a estes gandeiros. Para mostra, a multitude de xente que concentrou a poxa da Cruga, preto de 3.000 euros, 2.750 para ser exactos, foi o prezo máis alto que acadou unha das 5 chatas puxadas. Os animais preñados proceden do rabaño de élite da Granxa Galloso Castro da Deputación. Yo creo que es un éxito de la organización y a nivel de toda la zona. Ademais, a primeira feira de gando en defensa do gandeiro repartiu estas chocas e premios entre as gandeirías participantes. O bo tempo animou a desfrutar no campo dunha xornada de feira, a primeira de moitas, con polvo e música con traca final.